Imos ata a cidade de Mondoñedo de visita gastronómica para coñecer un artesán dos doces, especialista na elaboración de todo tipo de chocolates e, por suposto, experto en facer a famada tarta que leva o nome de Mondoñedo por case todo o mundo. Fixen hostelería en Foz, gustábame máis o que era de pastelería e os profesores axudáronme cando había algunha demostración ou algunha cousa relacionado coa pastelería, eles mandábanme a todo o que había relacionado co dulce. É difícil empezar un negocio nun pueblo tan pequeno como é Mondoñedo, de escasamente 5.000 habitantes, e empezar e triunfar é difícil. Valdebrea significa Mondoñedo, e no siglo XIII non se chamaba Mondoñedo, chamábase Villamaior de Brea. De aí nós sacamos Valdebrea porque Mondoñedo é un valle e de aí naceu o Val de Brea. Unha vez que temos o molde forrado con masa do jaldre e ben picada para que non nos medre moito, o que vai facer Natalia é emborrachar bizcocho que temos aquí desmenuzado. A tarta de Mondoñedo ten as súas proporcións. Debe levar unha base de hojaldre, unha capiña de bizcoito desmenuzado e borracho, outra de cabello de ángel e o que debe ser sempre o doble desas tres capas sería de almendra. Unha ouriña de forno, esperar que esos ingredientes se mezclen no forno. Era o dulce típico do pueblo, como o seu nome indica, de Mondoñedo. De aí tiñamos que facer a tarta de Mondoñedo. En Valdebrea non só se fai a tarta de Mondoñedo, sino que facemos máis cousas. Como podedes ver, aquí temos unha pequena muestra de que facemos bombos artesanos, unha peza conmemorativa da catedral con 3 chocolates, negro, blanco e de leite, que dentro vai rechea de almendras tostadas, pastas de té, outras tartas de almendra. Queremos chegar a ser unha das boas pastelerías da zona, que nos reconozcan por uns bons pasteleiros. Estou moi contenta. Ahora esta temporada temos un pouquiño de menos traballo, pero bueno, outubro e noviembre sempre existeu. Dicen que influye moito a crisis, non sei se hai crisis non, pero sigo che dicindo que outubro e noviembre sempre existeu, sempre foi máis baixiño. Bueno, invitarvos a todos a que pasedes pola comarca de Ulloa, que conozcades o balneario de Río Pambre, que conozcades pois, todas as potencialidades turísticas e de recursos que nesta comarca temos, e simplemente eso, que teñades pois, a ben virnos a visitar e nada máis. El camino, Galicia y este tiempo, pues lo más. Y el camino se lo recomiendo a todo el mundo porque es una experiencia única. Que supera y sorprende con creces para bien todo lo que uno pueda esperar. O Bama xa é que sei, é increíble, non? Que esteno habendo outra xente con máis forza, non? Eso, pero bueno, a mellor igual os deron a mellor demasiado temprano. Eso non quer dicir que o merecera. Entendes? É igual que a medalla que lle deron ao ese Francisco Rivera, non? Unha cousa. Penso, cada cousa no seu sitio. A veces dancho cando estás en outro lado e outra vez dancho en vida. Preto de 300 persoas ansiosas por coñecer a provincia ou voltar a lugares que hai tempo que non visitaban participaron esta semana no programa Kilómetro Cero. Nos acompañamos a un grupo de escolares do Colexio de San Cosme de Barreiros ata a Oleiría de Bonxe. Os rapaces gustoulle tanto o traballo artesán que mercaron algunhas pezas como agasallo para as súas familias. Ver alguna... Eso, ir á Galería de Bonxe. Venga, vamos. Estás de portavoz, ¿no? Sí.
este máis roxo, entón teño que mezclar os dous, botarlle auga, amasalo ben, e despois queda isto, que é co que torneamos. Isto é daqui da zona, é o barro de Bonxe. Gostaria de fazer un vaso con cerámica. Teñen experimentado cousas pequeniñas no colexio, similares, é dicir, con arxilas e outros produtos parecidos, que xa se destinan para iso, pero que nunca viran en realidad, ou mellor que encontran por aí, pero que sempre pensan que veñen dunha fábrica ou que hai algunha máquina que os faz, pero non miran en realidad cales eran os ancestros ou a forma máis primitiva de traballar o barro. Isto que está aquí gostaría leválo a miña avó. Mirando a ver cantos teño para comprar algo. Al final comprei unha taza. Bueno, así unha taza pequena. Despedímonos xa, será con retratos de mulleres de distintas xeracións recollidos polo fotógrafo Xosé Abad. Poden visitala no Centro Uxío Novoneira, en Lugo. Voltamos a vindeira semana, grazas por nos acompañar.